día, estamos aquí nunha nova edición do Profesor Protón. Ves espabilado, É que? Bueno, agora seguimos, que temos que estar concentrados, Meu Deus, ti tamén ves un pouco pasado de nervios, Mateo! As discusións ao final, que estamos grabando. Bueno, agora proseguimos, que senón o editor ten moita tela que cortar. Agora temos aquí a Pablo presentando o seu ventilador. Que é un ventilador, Pablo? Un ventilador é un aparato con aspas xiratorias que impulsa o removo aire. Moi ben, este que temos aquí o fixeches ti. Exactamente. E como fixeches? Primeiro desmontei un ordenador vello que encontrei na miña casa e collín as partes esenciais para fabricalo. Espera, que partes? As hélices. Pero que dis? Se un ordenador non ten hélices. É verdade, pero ten unha parte chamada cooler que é sensible ás hélices. Moi interesante, segue contando. Cando xa tiñes materiais... Que materiais? Os cables, as hélices e o soldador de estaño, soldei as hélices e os cables e enchufeinos a corriente para ver se estaban ben soldados. E despois que fixeches? Despois collín uns palillos de cores e pegueinos con unha pistola de silicona. E por último introducín as hélices na caixa feita de palillos. Pois no verán tes que traelo porque eu teño moito calor. Ata logo, Pablo, vémonos despois nun truco de maxia. Falando do truco de maxia, temos que facelo. Ti non, home, deixa profesionais. Que profesionais? Aquí non hai profesionais. O profesional serei eu. Bueno, que o editor ten moito traballo. Temos aquí a Paula e a Pablo de quinto de primaria facendo un truco de maxia. Bo día, queridos espectadores. Hoxe imos presentar un truco de maxia que ides quedar coa boca aberta. Sí, pero cerrada a boca, que vamos entre as moscas. Pero Pablo, non nos presentamos. É verdade. Chamámonos Pablo e Paula. E imos facervos un truco interesantísimo. Sí, pero vamos a comezar co público vais a aburrir. Xa vou. Damas e cabaleiros, nenos e nenas, estimado público, que empece o espectáculo. Este truco chámase o misterio da copa e a bola. Trátase dunha bola que se transportase desde o peto do mago ata a copa. Comezamos. Voume meter esta bola no peto, cerramos a copa e... chan! Como é posible? Maxia, Paula, maxia. Como non vas dicir o segredo, despidámonos. Moitas grazas por vernos. Ata a próxima. Se remataron, nós tamén remataremos, non? Sí, tocará despedirnos. Do... ¡Profesor!